4 vivendas da parroquia de Filgueira, unha delas en estado ruinoso, e máis de 17.000 metros cadrados de terreo. Son os bens afectados polo proxecto de vías lentas e melloras de interseccións na Estrada Nacional 525, o seu paso polo municipio de Lalín. O Concello recibiu este luns unha nova documentación na que se concreta a superficie afectada en cada unha das 97 parcelas que serán obxecto de expropiación, que vai dende os 775 ata os 3 metros cadrados de algunha das fincas. Para solventar as dúbidas entre os veciños da zona, os concelleiros Román Rodríguez e Antonio Rodríguez manterán este martes sendas reunións en Filgueira, Bendoiro e Prado. Amosaranlle os planos parcelarios e a relación de titulares afectados. En concreto, as reunións terán lugar no Centro Social de Prado ás 13:30 horas, no albergue de Alaxe en Bendoiro ás 20:30 horas e no bodegón Senra en Filgueira ás 21 horas.